Ola, somos os nenos e nenas de sexto do CEI Rosalía de Castro. E no menudo Foroacri escollemos os mexillóns. O mexillón é un bivalvo propio das nosas rías, sendo alrededor de 10.000 persoas as que se dedican a este sector. Por eso, quisemos aprender un pouco máis sobre iso. Por sorte, persoaxes representativas deste sector visitaron o noso cole. Dentro vídeo! Da Rosalía. Hola, moi bo día a todos e benvidos a un novo programa de Rosalía na Aldea. Un programa que ten como objetivo dar a coñecer este molusco e o seu cultivo. Hoxe contamos cunha mascota moi especial, Maribí Show! Hola, Maribí! Hola a todos. Estoy moi contenta de estar aquí. Que tal, Maribí? Pois moi ben, é un orgullo para os mexillóns que estea hoxe eu aquí representándonos, pois é a primeira vez que un mexillón visita os platós de televisión. Quixera aclarar que estes ollos os encaderon fora en maquillaxe para darme expresividade, pois eu non teño, nin tampouco cerebro. Mas sei que iso non é un problema, pois os humanos sí que teñen, pero non os usades correctamente. Non che gustan os humanos? Bueno, pero ti biche la de Dios que nos tenemos por como te desas augas. A ver si empezades a cuidar un pouco mellor o planeta. Toda razón, Maribí, toda razón. Veña, contanos algo sobre ti. Pois eu sou un mexillón feña. Veño da batea do meu xiquiño e a súa muller Luisa, que está en Pozo Meroxo. E nada, levo toda a vida con eles. Colleron en unhas pedras estabilmente cando era pequeniña. E desde que nací ando de litros de auga. Mais de 140 ao día. E aguantando casi o peso de 200 compañeros mexillóns. Picotados a décoras, caracoles e cangrexos que os quieren comer. A nosa vida parece moi sinxela, pero non é tanto. E por sorte, como na corda ao lado dun tarugo. E bueno, ainda podo descansar un pouco. Gracias, Maribí. Como sabes, sois o principal representante da agricultura en España. E pertencedes a un sector estratégico na produción de alimentos en Galicia. Por ese motivo, temos aquí un dos alcaldes dos povos no que máis forza ten este sector. Ai, os políticos! Moito lles gusta comernos, pero inventar para cuidarnos non tanto. Maribí, por favor, un forte aplauso para José Cocomelo. Bon día, alcalde Cocomelos. ¡Oli, alcalde! Contanos, Cocomelos, que significa o mexillón para ter povo? Pois efectivamente, o Grove, ademais de ser un paraíso, é unha vila na que o cultivo do mexillón é moi importante. Iniciouse en 1946 e, de feito, unha das primeiras asociacións de bateeiros que se crearon en Galicia naceu aquí, a Microbe, en 1977. Tamén aquí se originaron moitos avances dos últimos anos, como boa parte da maquinaria que se utiliza, como, por exemplo, a entornadora, fundamental para no proceso do cultivo. Foi deseñada por unha empresa de aquí, Talleres Avivo. Ten que ser un orgullo para vos a forza que temos en torno ao seu povo. Efectivamente. Moitas grazas polas súas palabras e o tempo de patas. Traidores, pollos verdes son traidores, azules son mentireiros, os negros acastañados son firmes, el verdadeiro. A continuación, contamos cos bateeiros que coñecen o traballo neste sector. Ai, ves? Este sí que me gusta. Un forte aplauso para José Bateas e Cato Hugo. Hola, José, poderías falarnos un pouco do cultivo do mexillón? O mexillón cultívase entre 1.377 bateas dentro da ría. Isto é aproximadamente 235.000 toneladas de mexillón que colocan a Galiza como o primeiro productor de Europa e o terceiro mundial. Ademais, esta cantidade é algo máis da metade de recursos do mar e da agricultura que se produce no litoral galego, pero non foi sempre a mesma. Houbo anos de máxima produción, como no 2006, cando se sacaron 299.000 toneladas, mentre que no ano 2023 se produciron 188.000 toneladas. Foi o peor ano de todo o século XXI. Por que hai estes cambios na produción? Pode ser por varios factores. Por exemplo, o fitoplancton é moi importante na produción e pode cambiar según os cambios dos factores climáticos.
como a temperatura, a salinidade da auga e a cantidade de nutrientes que traen as entradas de auga doce. Hai outros factores ambientais que tamén poden condicionar a produción de mexillón. Por exemplo, as bitoxinas limitan a venta do mexillón e tamén afecta a fauna que convive co mexillón. Por exemplo, as anémonas poden provocar un maior desprendimento de mexillón das costas. Moitísimas gracias por compartir tanta información con nós. Pasa por Camariñas, pase cantando. Plazas de Camariñas, quedan no río, quedan grabando. A continuación, temos un científico especializado neste molusco, Xaime Silla. Estes gustan de Mariví? Sí, estes están no noso equipo. Moi ben, un aplauso para Xaime Silla. Hola, Xaime. Contanos un pouco sobre a investigación que estades facendo no Grove. Hola a todos, pues quisimos investigar o conocer sobre o traballo dos marineros. Para iso decidimos facer un examen sobre o sector do cultivo do mexillón. Conseguimos un total de 39 registros de productores que teñan bateos en algúns polígonos do río de Augusto. Trouxen unhas imaxes nas que podedes observar unhas pinceladas dos temas que vemos no noso proyecto. Genial! Pois, dentro vídeo! O 1% de nós levamos nas bateas máis de 40 anos, por lo que xa se considera unha tradición familiar que pasa de xeración en xeración. No noso sector, os traballadores non son moi maiores, pero case o 70% levan traballando máis de 20 anos. O peor da nosa profesión son os riscos aos accidentes laborais, o rendemento económico e o esforzo físico. Nos últimos anos mellorou a seguridade alimentaria e a mecanización do traballo e as análisis que se fan do mexillón para garantir que as súas boas condicións son máis numerosas. Máis da metade das bateas traballan mulleres. A maior parte temos al barco e propio. A hora de gestionar a batea, o principal problema é o precio do mexillón e a organización dos bateeiros. Un dos aspectos que nos preocupa é a disponibilidade da mexilla, pois aparece menos na pedra e nas cordas de pesca. Tamén nos preocupa a presenza de biotoxinas. Gustaríanos potenciar a denominación de orixe de cara ao futuro. O mellor do noso traballo é traballar ao aire libre e que os horarios non son rígidos. Los marineros, antiguos marineros, todos metidos nun bote, boa, boa marinero, nos navideros a se desarroque. E con iso daríamos por finalizado o programa especial Rosalía na Batea. Grazas por acompañarnos, Mariví. Nada, bonita, ti chama cando queiras, que ainda xa cuánto tempo fora da auga. Gracias a todos os participantes neste programa, en especial a Toni. Vémonos no próximo programa a ver que novo lugar visita a nosa Rosalía. Apertas. Agardamos que aprenderedes moito sobre o cultivo do mexillón. Unha aperta! Chao!